días teñan todos, veciños ya chegados. Aquí volvemos ca fuliada ao pueblo de Cernado. Fai 9 anos viñamos ca fuliada e xuntamos a toda aquela xente. Pasámoslo tamén aquel día que non se nos vai borrar da mente. E este ano pa fuliada contamos ca ocasión con este toro, fomos por el á ganadería do Rachón. E co torero casi non damos del, menos mal que nos botou unha mau en trabazos o Daniel. Debemos destacar a paciencia dunha persona que botou máis tempo esperando por da Sagrada Familia de Barcelona. El sempre quixo bailar o fulión e fai 3 anos encargoume un pucho. Ligade que ven a luz de estreno do David o Marucho. E agora non me vou enrollar, deixo que os meus compañeiros que algo os teñen que contar. Esta mañá, vindo Peiquí, sentí o corazón acelerado. Non podía ser de outra maneira, pois viña a fuliada a Cernado. Todos os que aquí nos xuntamos, sabedes ben do que falo. A emoción é tan grande que non necesito nin explicalo. Os meus pensamentos da primeira fuliada son poucos e vagos. Unha foto da miña cara enfariñada é o único que faime recordalo. Tinda era moi pequeno, estas rúas nun carro recorrín, pero hoxe veño moi contento para bailar feito un chavalín. Hoxe eu viñen a Cernado e estou algo preocupado. Sei que achai moito solteiro, vou levar a muller de lado. E trabazo é moito solteiro, con eles quería me xuntar. A ver se entre todos fabricamos unha agencia e nos axuda a ligar. A miño amable estásenos pasando o arroz. Queremos cantar lixeiros e se fai falta salir por portón. Javi, destes 2 individuos non vayas a aprender. Esa da cabeza que te talento non me gustaría perder. Menudos os que levamos, o camino tuvo un accidente. A cousa quedou en nada, non me deixo aquí presente. Algo me gustaría pedir, ten moito cuidado, que a ti o teu bombo moito me gusta levarvos ao meu lado. Abel, meu amigo, vamos te meter unha sanción, pois últimamente vimoste pouco polas rondas do fulión. Gústache moito andar na furgo, por aí de acampada, pero vamos te perdonar porque te vemos hoxe na fuliada. Éncheme de alegría neste pobo contar, que a máscara máis lonxeva hoxe poderei que estar. José, por máis que che digamos, imos quedar cortos. Aclamemos un forte aplauso, mando chumer o fogo. Ahora aquí diante de toda a xente, algo lle vou recordar. Naide é mellor que a naide e todos temos que participar. Mira. Deixémonos de malos rollos e conservemos esta unión. E sei que entre todos xuntos nunca se acabará o fulión. Agora xa estamos aquí, todos esperando a que nos mandendes pasar. A cando vos queirades, eu já a miña corna esta xente os mando empezar. Benvidos seades todos ao pueblo de Cernado. Que sepades... No, espéranos un día largo que sepades por adiantado. Xa rematamos un ciclo, por desgracia non todos os que non empezamos, pero eles laten con forza con nós no corazón nos levamos. Seguimos ca mesma ilusión que tiñamos na primeira fuliada. Juntar a toda esta xente é que non se paga con nada. Nenos síntanos carrizo, abuelos apoiados no bastón. Non hai nada que unha máis fuerte que este noso fulión. Subiremos pola fonte, probaredes a mellor auga do camión. Empinade despacio cosas que perdedes o conocimiento. Por máis abaixo pararemos na calzada. O que non beber auga na fonte, no lavadero temos desinfectada. Acabaremos na currelada, unhos versos aí preparados. Comeremos e beberemos e igual salides indignados. Non nos imos alargar máis, que o día fai uns pequenos. Cornas tocades todas, imos tirar con este pueblo. Thank you.